O vindeiro luns 23 de xuño ás 10 da mañá, BNG, Partido Popular e Partido Socialista sentarán no Salón de Plenos para abordar a situación da seguridade cidadá en Pontevedra. Será no marco dun pleno extraordinario solicitado polos populares tras a pelexa da praza de Barcelos. Que entre todos nos juntemos básicamente para hablar y discutir del tema. Lores ha hecho dejación de funciones y por eso en su momento exigí que se fuese, exigí que presentase su dimisión, porque dijo que en Pontevedra estaba todo bien, que no había ningún problema. Y esto no es un hecho aislado, esto es un hecho fruto de la dejadez de los últimos tiempos. A visión do goberno do BNG é diferente. Hoxe o alcalde aseguraba que se escoitarán todos os plantexamentos que saian no pleno, pero insistía en que Pontevedra é segura. Todo é mellorable, pero nós vamos a... creemos que esta é unha cidade segura e que casos puntuais non deben de distraernos de que realmente esta é unha cidade segura, que a policía local funciona correctamente, e logo veremos se hai algunha alternativa, vamos a escoitar a todo o mundo. Pola súa banda, os socialistas acusaron os populares de buscar o medo irracional entre a veciñanza. Pontevedra é segura, din, pero matizan que hai puntos nos que se dan problemas de convivencia. O PP pretende ayusizar a política pontevedresa, que pasou en Barcelos o outro día, que é un problema de bandas que trapichean con droga e que pelexan entre elas, metelo no mesmo saco que as persoas con conductas adictivas, sen teito, que pernoctan na rúa, e non abordalo por parte do goberno municipal é un erro, porque é o que lle dá alas á ultradereita precisamente para poder vendernos que a nosa seguridade corre peligro nesta cidade, na que obxectivamente iso non é así. No pleno extraordinario, o PP propón a creación dun Consello Local de Seguridade no que participen os tres partidos, forzas de seguridade e veciños. Pola súa banda, na sesión ordinaria, o PSOE plantexará a creación dunha comisión de convivencia cidadá para abordar os problemas da cidade. Dúas fórmulas que, segundo Puentes, son diferentes tanto na forma como nos obxectivos que perseguen. Que se cree una comisión en la que estemos los tres partidos políticos, en el que esté la policía local, las cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado y que estén todos los actores, la sociedad civil también, para escuchar. Podamos entre todos votar un informe final da comisión, chegar a unha serie de conclusiones, que esas conclusións vayan a pleno e sirvan para orientar a acción política do Concello e do resto de administracións. Forma parte dunha estrategia xeral do Partido Popular no conxunto de España que, da man de Vox, pois pretenden vendernos constantemente a idea de que vivimos nun país inseguro. Puentes apuntou tamén que a proposta do Partido Popular carece de entidade xurídica e formal no Concello, non así a dos socialistas, que, segundo dixo, terían amparo no regulamento orgánico do Pleno.